Era unha vez o home. O século das luces. O século XVIII. Baixo a influencia dos filósofos, o mundo empeza a espertar. Recoiro é moito máis cedo do que pensaba. Realeza, religión, tradición, bases da sociedade. Todo acaba sendo posto en dúbida. Xa non se acepta nada que non estea fundado na razón. Cantas virtudes se lle exixen a un criado? Coñece moitos amos que sexan dignos de ser criados. Segundo Montesquieu, a providencia non intervén na evolución das sociedades. E igual que Locke, o filósofo inglés, inclínase pola separación de poderes. Diderot sostén que se hai que referir á ciencia, non á metafísica ou á religión. Buffon afirma que a creación do mundo se remonta a moito máis de 6.000 anos. Bárbaro século. Sempre insulta o noso pobre século. É que nos deu que sexa digno de eloxio. Necidades de moitas clases, a liberdade de pensar, a atracción universal, a electricidade, as enciclopedias, a tolerancia. As reaccións son violentas. Atacado pola Igrexa, Buffon retráctase, pero segue coas súas teorías. Prohíbese a enciclopedia de Diderot, da que acababa de aparecer o primeiro tomo. A pesar disto, o contrato social de Rousseau será a Biblia dos revolucionarios. Mellor apartámonos ata que marche o noso home. Voltaire, inimigo feroz da injustiza, estará sempre na vanguarda da loita contra a arbitrariedade, o escurantismo, o fanatismo. A razón, esa é a vida. Eu son o voso xefe porque sempre teño razón. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10... Pois vai a ingresos. 11, 12... Entramos. Non creo que sexa moi divertida. Vamos para o café. Pero parece... Filosofar é darlle a razón toda a súa dignidade, outorgarlle os seus dereitos plenos, é sacudir o xugo da opinión e da autoridade. Escribe Madame de Lambert a principios do século XVIII, o século da muller. A doce e inflexible María Tareixa é emperatriz de Austria. A gran Catarina, tsarina de Rusia. Madame du Deffand abre os seus salóns. Madame du Barry releva a Madame de Pompadour, que gobernou en Francia durante 20 anos. Polo que respecta ao rei, quizáis desexo ben para o seu povo, pero faltalle valor para levar a cabo os seus propósitos. Basta simplemente conxuntar o eléctrodo que vedes sobre a pila para transmitir a enerxía enorme que contén e serán traspasados pola electricidade. Quen é? O abate no LED. E para que serve a electricidade? Sí, iso digo eu. Para que serve a electricidade? E todo o que faga para impedilo pode considerarse unha precaución inútil. Esta noite foi un desastre. Aquí está toda a recadación. Unha parte para o mestre, outra para ti e outra para Pedro. Eu cedo xa a miña parte. Eu tamén. Eu? Non, grazas, non podo aceptar. Mellor. En fin, pois, para contentarvos a todos, reparte ti con él e Pedro comigo. É porque non ao revés, Por que non reparto eu con Flor? Da igual, sempre vai ser para dous. Mirade, isto non dá para máis. É mellor facer unha xira. As cortes estranxeiras queren actores franceses. Gustaría ir a Potsdam. A min a Viena, a actuar para a emperatriz María Tareixa. E a min para Catarina de Rusia. Actúa dun modo arrebatador. Eu non me arrisco a que me ensarten as baionetas prusianas ou a que me destripen os sables cosatos. Non, moitas grazas. O mellor será sometelo a votación. Que levanten a man os que queiran ir. Está decidido, marchamos mañá. No 1768, Córsega cae nas mans de Francia, case no momento xusto para que Napoleón poida nacer francés. No 1771, Cuñó inventa o seu segundo vehículo e aparece o último tomo da enciclopedia de Diderot, que xa era entusiasmo e dedicación. Arrepentir por non facerme caso. A enciclopedia é a suma dos coñecementos do século e tamén un manifesto contra a monarquía absoluta e o poder temporal da Igrexa. Esta viaxe non me gusta. Calmadevos un pouco, por favor.
1775. Federico II reina en Prusia. É home cultivado, autor de varias obras escritas en francés. Protector convencido das letras e das artes. Johann Sebastian Bach residiu na súa corte e Voltaire permanece nela durante 3 anos. Pero nada diso lle impide ser autoritario, antiliberal e amigo de guerras. Desde que subiu ao poder non dubidou en utilizar o seu exército para moitas e cruentas campañas. Benvidos, señores. Que están facendo? Xa non é hora de marchar. A vosa saúde. Grazas. Pódolles pedir unha asinatura, señores. Aquí tedes. Moi ben, asinada aquí. Sí, claro. Perfecto. E vostede aquí? Teño que asinar. Sí, polo rei de Que Prusia. pasa? Apurade que vos estamos esperando. Estes homes acaban de asinar para alistarse. Non insista máis, son Non meus. pode ser. Ten que ser unha broma. Se ti quixeses, podía ser a miña raíña. Vídeme axudar. Os nosos amigos teñen problemas. E a min que máis me ten? Eu tamén teño problemas. Alistáronos emborrachando. A ver, sen empuxar. Saúde, marchamos de xira, amigos. Sinástes e agora sodes soldados, non podedes marchar. Federico está sorprendido polo abatemento dos franceses polo Tratado de Aquisgrán, do que ele é o maior beneficiado. Isto ponse mal. É un pouco impulsivo. Téñeno que perdoar. Ata logo. Adeus. Imos de paseo no carriño. Este pobre animal non pode máis. Fainos falta outro cabalo. Con tantos como somos, reventámolo. Ali hai unha casa, mirade. Hola, amigos. Hola. Señora, É vostede o médico. Estábamolo esperando. Non sabemos que lles pasa. Meus pais están enfermos desde que o rei Federico nos mandou plantar patacas. Obedecémolo, claro. E cando saíron comemos as follas. como? Comeron as follas. Pero o que hai que comer é o bulbo, as raíces. Xa lle amoso eu como se fai. Cocidas con manteigas tan deliciosas. Ala, xa están curados. Ven que son boas as patacas, pero as raíces Se queren, leven este cabalo. non lle podemos pagar. Os soldados. Deixémoselo barato. Hai que fuxir, xa están aquí. Rexistrade toda a casa. Plantade estas patacas e comédeas cando estean a punto. É unha orde. No 1772, Federico será o instigador coa complicidade de María Tareixa e de Catarina de Rusia do reparto indigno de Polonia. O seu amigo Voltaire non deixará oír ningunha soa protesta, pero o rei non poderá calar as súas nobres palabras. Os filósofos din o que debe ser, e os reis están aí para poñelo en práctica. Podemos facer? Estamos perdidos. Detedes a xente. Meus ousados amigos vai vos facer falta compañía. Quen son eses estranxeiros? Son franceses. Dicídeme, amigos, que viñestes facer a este país. Somos comediantes. Magnífico. Invítovos a que actuedes no meu palacio. Oh, que ben, que ben. Pero, señor, son uns desertores. Silencio, calade todos e firmes, fato de cretinos. Van vir a postan. Aconsellevos que m'obedezades sen protestar. O seu liberalismo é só pro exterior. No interior, Federico só pensa en unificar un estado que aínda está disperso. Amigos, estou seguro de que este é un bo sitio para nós. De agora en diante será necesario contar coa Prusia de Federico o Grande. No 1772, Catarina sobe ao trono de Rusia. En fin, case. Agora está nel o seu marido, o débil Pedro III, quen en canto sobe ao poder ponse da parte de Federico por quen sente unha admiración sen límites. Catarina desexa o trono. Algo haberá que facer. Xa está, asunto resolto. Pero aínda queda outro detalle. No fondo dunha prisión hai outro pretendente ao trono, Iván VI, que reinará durante uns meses. Segundo problema amañado. Catarina, emperatriz aos 33 anos, continuará a obra de Pedro o Grande modernizando o seu estado, ampliando as súas fronteiras desde o Báltico ao Mar Negro. Tamén era protectora das artes e as letras. Aínda así, Catarina, déspota onde as haxa, utiliza para si as luces do século e como propaganda o seu liberalismo barulleiro.
pero os servos véndense como gando. Ai! Ai! Ese mesmo tratamento aplicáballelo eu a moitos. 1773, Catarina recibe a Diderot e dille: Coas súas teorías fanse vos libros. É malo, Vos non sois. remediade la miseria do pobo. Que fixestes cos dereitos do home? Vostede só traballa sobre o papel que o soporta todo. Ah, Potemkin. Majestade? San Petersburgo é unha cidade moi fermosa. Esta cidade debemos ya a Pedro o Grande. O río é o Neva, a principal vía de comunicación, bordeado de grandes edificios, e as estacas que poñen son pro firme, así poden edificar sobre chans pantanosos. Hai que ser sinceros, doutor. Cando a xuventude e o amor se poñen de acordo para enganar un vello, todo o que el faga para impedilo pódese considerar unha precaución inútil. Meu querido Potemkin, necesito a súa opinión sobre un asunto. Adiante. Majestade, xa chegaron os comediantes franceses que mandastes chamar. Benvidos. Que garrido. Ese neno forma parte da compañía. Sí, pero vou facer 38 anos, Majestade. Dadelles aloxamento. Os nosos comediantes van a actuar ante a corte. Tráeme de seguida ese rapaz de azul. As vosas ordes, Majestade. Señor, a tsarina desexa falar con vostede sobre a representación desta noite. Pero é que... Coidado, unha orde imperial non se discute. Se non entendín mal, o señor vai interpretar a Pedro IV ou quizáis a outro Pedro o Grande con esa Catarina. É un papel que cha cae. É que podo facer Non eu, sei, a ver. pero eu sí que sei o que vou facer. Resultado, os nosos comediantes non van a actuar na corte. Escoita, Flor, pensáchelo ben, é unha mágoa que... Mágoa ou non marchamos daqui. Os dominios inmensos do clero secularizados. Cidades enteiras construídas en Ucrania ao longo do Volga. Separación de poderes xudiciais e executivos. Os grandes propietarios sometidos a impostos. Non todo foi negativo en Catarina a Grande. O disparatado imperio da Austria conta con 24 millóns de habitantes. No 1740, cando soben ao trono Salzburgo, María Tareixa ten 23 anos. A cobiza dos seus veciños esperta. O flamante exército de Federico II apodérase de Silesia. Francia, España, Saxonia e Baviera alianse con Prusia. Hai que ver como pasa o tempo. Pedriño xa fai hoxe 2 anos. Pero a piedosa María Tareixa failles fronte. Coa axuda de Kaunis, o seu hábil ministro, e a dos seus generais, Daun e Lacy, manterá contra todos a casa de Austria. Viño, viño! Viño! Non vos dá vergonza comerte esa maneira, lambones? O bidón está maneiro, síntomolo, non vos podo dar máis bebida por agora. Vin unha fonda preto daqui. Podemos ir enche o bidón. Aquí é. Bos días, señores. Pasen, pasen, por favor. Teño a impresión de que chegan clientes. Podemos ofrecer o vaso da amizade. Sí. Un brinde. Non. Non me gusta que me desprecen cando invito. Vai, volvemos a empezar. Non moistes o que? Sacúdelles. Prended estes homes. Parece que esta vez non vai haber golpes. Pois sí que os hai. Será como sempre os da leva. Polo visto, os nosos deféndense. Oh, esquecíame. Isto é o que me esquecía. No 1772, a piedosa María Tareixa di que non está de acordo co reparto inmoral de Polonia. Pero como ela non se pode opoñer ás decisións rusas e prusianas, procurará obter a mellor tallada, Galicia.
Verdura, a verdura máis fresca do mercado. Froita, froita moi rica. Teño froita e verdura. Ai, que sede teño. Mirad, aí hai unha fonda. Podíamos tomar unha cervexa. Que? De acordo? Sí, é unha boa idea. Acompáñote. Que? É que aínda non escarmentastes? Polo menos vou botar unha ollada a ver que ambiente hai. Non hai perigo. Vamos a esa fonda. Seguro que habemos ter sorte e que pillamos a un ou dous polo menos. Parece, Chu. Corre! Esperade! Saúde! Xosé, o maior dos 16 fillos de María Tareixa, é correxente de Austria. Unha das fillas da emperatriz, María Antonieta, chegará ao trono de Francia e terá un destino tráxico. O Palacio de Schönbrunn. Pois mire, aí mesmo está. Moitas grazas, rapaz. A familia real invita con frecuencia ao castelo de Schönbrunn ao rapaz Amadeo Mozart. Coiro, é máis cedo do que pensaba. Mal que ben a paciente obra de María Tareixa subsistirá ata 1918 e bien ocupará un lugar privilexiado nunha civilización brillante. Está claro que non sodes un abate, ese aire altivo e nobre, sode o conde de Almaviva. Vaya, o pillabán de Fígaro. 1783. Os nosos comediantes franceses dispóñense a asentarse en Inglaterra. A teoría de Adam Smith de deixar facer, deixar pasar é o breviario da burguesía inglesa que marcará tamén a Europa pensante e contribuirá á eclosión do liberalismo. David Hume, discípulo de Locke, predica as virtudes da experiencia, única fonte do coñecemento. Só a experiencia instrúe. Eu xa son moi instruído. Watt vai mellorando a súa bomba de fogo ata dotala dun pistón alternativo. A experiencia é a fonte do saber. Esta vez aprenden moito. Deus santo. É igual, tanto ten. Volveremos a empezar. É un neno grande. A ver, pensa en algo agradable. Hargreaves, Cartwright e Crompton perfeccionan a máquina de fiar. Ai, a miña barba! Vide, aí está Inglaterra. Cartwright inventa o tear mecánico. Creo que está perfeccionada. Ai, miña nai que fría. Gustaríame facer iso mesmo. Ben, pois andando. Espera, non, aínda non. A ver, por favor, non tiredes lixo na praia. Obtense ferro fundido a partir do carbón de pedra. É a revolución industrial e todo tipo de traballo é produtivo. En fin, para uns máis que para outros. Para loitar contra as condicións miserables nas que vive o proletariado, créase no 1776 o primeiro sindicato obreiro e danse as primeiras folgas. Ai, un pouco de rapé, querida. Nese mesmo ano, os Estados Unidos de América declaran a súa independencia. Ui. Non! En Francia, fálase de impostos. En Inglaterra, practican deporte. Pois non apuran moito. Non, mira que son torpes. Se eu estivese nesa barca, seguro que xa estaría diante de todos eles. Podes estar seguro. E agora verás.
Vaya, sempre me toca algo. Como desquite pola súa derrota na Guerra dos 7 anos, Francia tomará parte no conflito angloamericano no que se farán famosos Lafayette e Rochambeau. Veña, dalle forte! Se chego a estar eu no teu sitio, xa tiña no chan, veña! Ai, mi madriña. 31, 32, 33... Aos 24 anos, William Pitt, o novo e nomeado chanceler, é o primeiro ministro do Tesouro e encomendanlle a misión de endereitar a economía inglesa moi comprometida pola guerra cos Estados Unidos. E Wesley funda a Igrexa Metodista Espida e Pura. 5.000 anos despois do Indo, 3.000 despois de Creta, o señor Macadam acaba de encontrar a forma de inmortalizar o seu nome. En hora boa. Todo aquel que persegue un home, seu irmán, por non ser da súa mesma opinión, é un monstro, dixo Voltaire. Voltaire xa morreu e tamén Diderot, D'Alembert, Rousseau, pero as súas ideas están máis vivas que nunca. Este aparello que inventei permitirá conseguir sin ningún esforzo. Pero a ver, ainda seguen chéndolle a cabeza de paxaros a este pobre neno. Vai no converter nun tarado, mire para él. Fixo adrede, non? Ai, sóltame, sóltame! Báixame, que me soltes! Báixame! Enfádase por nada. É que estás tolo. Carafio, como me puxo. Mira por aí. Os ingleses foron derrotados en América e o Tratado de Versalles do 1783 recoñece a independencia dos Estados Unidos. A ver, que pasa? Acabaste xa de pelexar? Solta, solta. Vale, aí vai. Herschel, o astrónomo alemán, descobre o planeta Urano, estuda o anel de Saturno, a Vía Láctea. O suizo Euler crea o cálculo integral. Nada se crea nin se destrúe, todo se transforma. Lavoisier crea a química moderna e Lagrange a mecánica analítica. Que é iso? Mirade! Oh, que bonito, que bonito! Adeus, adeus! E de que vale andar por aí arriba? Iso digo eu, para que vale? Pronto! Para viaxar polos aires. Blanchard e Jeffries cruzan en globo o Canal da Manga. Sigue-o! A ver onde cae. Veña, hai que acabar con eles! ¡Vamos, vai! ¡Vamos! ¡Veña, no escape rapaces! ¡Ali os van! Morte, morte aos invasores! ¡Vamos, vamos! ¡Acabade con eles! Moi ben. Parade, parade. Por que facedes isto, amigos? Por que? É un animal de niño e este aparello é cousa do demo. Non, é un home, e ese enxeño é o progreso. Aquí non queremos meigos, está claro. Un momento, amigos, por favor. Non hai nada que discutir. Marchade. Vale, pois marchamos. Xa que non lo piden con tanta amabilidade. Ben, non insisto máis. Se esa é a súa opinión, señores, vámonos. O século das luces, dirá Kant. O home chegou á súa maioría de idade. Meigos. Vou ver se hai sitio. Bos días. Bos días, amigo. Hola. Espere, señor. No 1776, ano no que os Estados Unidos se declaran independentes, e como resumo da filosofía francesa do século das luces, o Parlamento de París pronúnciase contra a igualdade de impostos pola que Turgot loitou con tanto empeño. Andando. Igualdade, sistema inadmisible que desembocaría na desorde, clama a douta asemblea. Unha sociedade privilexiada que non vai tardar en coñecer a subversión. Antes de ser desterrado, Turgot dille a Luís XVI: non esquezades, Sire, que foi a debilidade o que fixo rodar a cabeza de Carlos Estuardo.
Os Estados Xerais serán convocados en Versalles o 5 de maio de 1789.